Saúdos, que tal? Como están? A borrasca Ana deixou en Santiago un regueiro de incidencias, todas de carácter leve. Os refachos, que superaron os 80 km por hora, arrancaron a cuberta das piscinas de Sar. As chuvias, que continuarán nas vindeiras horas, foron de 80 litros por metro cadrado. Caída de árbores, tellas e luces de Nadal, asolagamentos puntuais e cortes no suministro eléctrico foron as incidencias que deixou nas últimas horas a potente borrasca Ana. A cicloxénese deixou 83 litros por metro cadrado de auga e refachos de máis de 80 km por hora. A auga estaba, a última noticia que teño eran 82 litros metro cuadrado e refachos chegaron a 83 km hora en algún punto da cidade. Estando previsto que foran de 120 e pico, pois a verdade, a moderación do vento pois axudou a que non houbera incidencias máis graves. A incidencia máis grave tivo lugar nas piscinas de Sar. O globo que cobre as instalacións foi rasgado polo vento e esta mañá os técnicos do consorcio propietario das piscinas estaban a analizar os danos. Rasgouse a cuberta. Sabedes que unha cuberta é un globo, non? Mantense por unha cuestión de presiones, se vai haber unha perda de aire, pois hubo que desmontalo. Estaban ahora ás 11 da mañán o que son os técnicos do consorcio, que son os propietarios da instalación, avaliando e nos van a pasar un informe nas próximas horas. Quen xestiona é unha sociedade mixta onde o Concello ten o 33%, o resto unha propiedade e capital privado. As chuvias continuarán ao longo dos vindeiros días, pero as alertas quedarán restringidas ao mar. A situación tamén foi complicada no aeroporto de Lavacolla nas últimas horas. 4 voos que tiñan que ter aterrizado en Vigo foron desviados á terminal Compostela, mentres que un avión que facía o trasecto Málaga-Santiago finalmente regresou á cidade andaluza. Ademais, Vueling cancelou por meteoroloxía adversa 4 enlaces a Barcelona e Palma de Mallorca. Este mediodía xa volverá á normalidade o noso aeroporto, aínda que ata 3 conexións estaban a acumular retrasos. Seguimos, a única opción viable para a nova depuradora é ubicala no Souto. Advertiuno hoxe Agustín Hernández, que acusou o alcalde de levar a Santiago por unha vía perigosa ou abrir a posibilidade de buscar unha terceira ubicación. É por iso que os populares levarán ao pleno unha proposición para que o Concello se persoe contra o recurso presentado por un colectivo ecoloxista. Dende que se comezara a falar da necesidade dunha nova depuradora pasaron 8 ministros e 2 ubicacións diferentes e case 20 anos de agarda. É por iso que o PP non pode entender que o goberno local estude agora unha terceira vía para Edar. O alcalde iniciou unha senda que na nosa opinión é unha senda perigosísima, unha senda tentando topar un símil ferroviario, a depuradora de Santiago, un tren que Santiago non pode perder. O maquinista dese tren, obviamente, e o alcalde, por ser a forza máis votada, debería conducir a cidade ao éxito, é dicir, a construción o máis axiña posible dunha depuradora acorde coas necesidades da nosa cidade, e dá a sensación de que o alcalde elixiu levar o tren a unha vía morta, posto que el fala dunha terceira vía, pero para nós está claro que esa é unha vía morta. Os populares levarán ao pleno unha proposición exixindo o Concello persoarse contra o recurso do informe de impacto ambiental presentado por un colectivo ecoloxista. Na iniciativa, o PP pedirá ademais instar a Estado e Xunta a axilizar a tramitación e engadir medidas que minimicen o impacto da nova Edar. Agustín Hernández teno claro, a única opción viable é a do Souto. Temos unha declaración de impacto ambiental, temos un anteproxecto, temos unha tramitación con menos alegacións que a tramitación anterior e, obviamente, como acontece prácticamente, por non decir en todas as instalacións desta natureza, pois temos oposición de algúns sectores, lexítima, pero, obviamente, seguindo criterios de intereses particulares, persoais ou puramente locais de veciños, neste caso, de alguna parroquia do veciño Concello de Ames. Hernández recoñecía que o feito de non ter Edar a día de hoxe é un fracaso persoal, pero tamén lle advertía ao alcalde que estudar unha terceira vía suporá perder os fondos europeos e deixar a Santiago sen depuradora outros 10 anos máis. E como a venres foi festivo, a Xunta de Goberno semanal trasladouse a esta mañá. Na reunión do Executivo aprobáronse as obras de reposición do firme da rúa na que se atopa o Palacio de Congresos.
A Xunta de Goberno celebrada hoxe polo festivo do pasado venres aprobou o proxecto de mellora da accesibilidade da Rúa Bispo Diego Peláez. A actuación, que terá un investimento de case 230.000 euros, está pendente do visto bo da Comisión de Patrimonio. Na reunión semanal do Executivo tamén se lle deu luz verde á rexeneración dos pavimentos da calzada de acceso ao Palacio de Congresos. A aprobación do proxecto da fase 1 de rexeneración de pavimentos de calzados viais de acceso ao Palacio de Congresos Exposicións de Galicia por 273.000 euros, que é unha fase un pouco de actuación que antes vos comentaba e que vai ser a primeira en licitarse, en executarse a través dos remanentes que se aprobaron en pleno ao longo deste ano. Este luns coñecimos ademais os detalles da cabalgata de Reis de 2018. Este ano o desfile xirará en torno ás lendas e contará con 7 carrozas. Unha vez máis a cabalgata ábrese a participación cidadá, ofrecendo a posibilidade de formar parte do desfile máis máxico do ano. As súas maxestades, os Reis Magos de Oriente, farán parada en Santiago como é habitual na tarde do día 5 de xaneiro e o Concello xa ten debullada a cabalgata que Melchor, Gaspar e Baltasar percorrerán as rúas de Santiago. Desta vez o desfile estará dedicado ás lendas. Facemos moito traballo sobre os percorridos patrimoniais na cidade e quixemos que tamén a nosa cabalgata atenda ao noso patrimonio inmaterial e que a temática que traballe sexan os contos e as lendas que se transmiten oralmente de forma interxeracional en todo o noso territorio, non? Entón, pois este ano os Reis Magos acompañaranos mouras, fadas, sereas, abelaíñas, a maruxaina. Está prevista a participación de 400 persoas, das que 200 serán voluntarias. Haberá 14 agrupacións artísticas no desfile, escolas de danza e de circo que acompañarán as 7 carrozas que comporán a cabalgata. Teremos 7 carrozas, as 3 dos Reis Magos, que estarán acompañados polos paxes e polos heraldos reais, a do carteiro real, a carroza da serea maruxaina, a da natureza máxica e unha incorporación nova que vai ser a carroza que trae o carbón para aquelas persoas, que agardamos que non sexan moitas, pois que deben mellorar moito no próximo ano, esperemos non ser nós, non? Repartiránse 2.000 kilos de caramelos en glute. A chegada dos Reis á Praza do Obradoiro estará amenizada por un espectáculo de circo aéreo. Para poder participar na cabalgata, a inscripción estará aberta ata o día 18 no Teatro Principal. Os que o desexen poderán formar parte de combos de baile ou ir no tren, para o que hai 120 prazas. Ademais, sortearánse as 9 prazas de paxes reais, postos dirixidos a rapaces de entre 12 e 16 anos. A cabalgata terá un custe de 110.000 euros. Imos agora ata a Universidade, onde o reitor Juan Viaño asinou un convenio ca presidenta da Fundación Mujeres por África, María Teresa Fernández de la Vega. O acordo permitirá realizar distintos traballos de investigación e formación vencellados ao desenvolvemento do continente. A Universidade e a Fundación Mujeres por África, presidida por María Teresa Fernández de la Vega, que fora vicepresidenta do Goberno, asinaron esta mañá un acordo para a cooperación en diversos proxectos. Trátase de iniciativas encamiñadas ao desenvolvemento de África a través do ámbito da formación e investigación universitaria. O obxectivo é conseguir unha maior concienciación cidadá sobre os problemas existentes neste continente e informar sobre posibles solucións, achegando propostas para a súa posta en marcha. Dentro desta liña de colaboración, a Vicerreitoría de Internacionalización promoveu a través do seu programa de bolsas para a especialización de mulleres africanas a prol do desenvolvemento sostible a acollida de 2 bolseiras procedentes de países africanos para a realización de estudos de posgrao durante o presente curso na USC. Xa llo contamos antes, as chuvias continuarán nas vindeiras horas. Todos os detalles da predicción de seguido da man de Meteo Galicia. O martes en Galicia haberá chuvascos máis probables no norte e no leste. Ao longo da tarde irá entrando unha fronte que anubrará o ceo de oeste a leste, deixando precipitacións. As temperaturas mínimas estarán sen cambios, mentres que as máximas ascenderán lixeiramente. O vento quedará do suroeste.
O mércores os ceos estarán cubertos con chuvia que comezará a caer de xeito moi feble nas primeiras horas pola metade oeste que a partir do mediodía será generalizada. As temperaturas estarán en lixeiro ascenso e os ventos soprarán moderados do sudoeste. Na xornada do xoves os ceos estarán cubertos durante todo o día con precipitacións generalizadas. As temperaturas mínimas experimentarán entre un lixeiro e moderado ascenso, mentres que as máximas quedarán sen cambios significativos. O martes en Santiago teremos unha xornada de chubascos débiles e orballo pola tarde. As temperaturas irán dos 4 graus de mínima aos 11 de máxima e os ventos soprarán de compoñente sur. No mércores amenceremos con orballo e haberá chuvias pola tarde. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente e os ventos soprarán do sudoeste. Para xoves seguiremos con chuvias débiles durante toda a xornada. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán do sudoeste. Imos rematando e facémolo botando unha ollada a nosa axenda cultural con moitas propostas que lles poden interesar. Ata aquí o noso repaso pola actualidade da xornada en Santiago. Agora toca tempo de deportes con Silvia Castiñeiras e o programa Punta e Tacón. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.